Xa está en marcha o primeiro centro de compostaxe comunitario de Poio. Para chegar este servizo a toda a veciñanza, a Deputación instalou esta carpa na rúa Rosalía de Castro. O obxectivo do Concello con este proxecto enmarcado no Plan Revitaliza é claro, darlle unha nova vida ao lixo. Moita curiosidade e moitos veciños interesados. Xa fixemos unha campaña anterior de información aos veciños con unha carta e o folleto e está causando bastante expectación. Si, moita xente está moi interesada, incluso de xente moi lonxe que quere vir a compostar. A partir de hoxe, toda a veciñanza poderá levar a este composteiro os seus restos de comida. Aquí farás un proceso de transformación natural de todos estes residuos orgánicos e obterase o compost, un abono natural de alta calidade. Teñen que vir cos restos de comida das súas casas, teñen que abrir o caixón que está aberto, que non está candado, botan os restos de comida e teñen que tapar con madeira triturada, o que nós chamamos estruturante. E xa está, nada máis, é o que teñen que facer. E logo, se están interesados en levar compost, se apuntan e poden levar o compost para as súas macetas, para as súas hortas, se as teñen. Os beneficios deste plan de compostaxe son múltiples, dende o ecolóxico ao reducir a frecuencia de recollida do lixo ata o económico, xa que a eficacia na xestión de residuos terá unha repercusión nos petos de todos os veciños de Poio. Todos estes restos orgánicos estánse a botar no contenedor verde e vai a Sogama, que está a moitísimos kilómetros daqui, a incinerar. É un proceso que é tremendamente costoso e ambientalmente desastroso e penalizado pola Comunidade Europea. Eso hai que deixar de facelo. A partir de xa, deberíamos de xestionar os residuos orgánicos de xeito separado. Entón, o Concello de Poio está apostando pola compostaxe para tratar os residuos orgánicos. Hai que irlo introducindo pouco a pouco para botar cada vez menos no que é no contenedor verde. O contenedor verde só quede para cousas que non se reciclen. Todos os veciños que queiran participar neste plan de compostaxe ou que teñan algunha dúbida sobre o seu proceso poden chamar ao 604 025 288 ou escribir ao correo electrónico planrevitaliza@concellopoio.gal.